Que sepades todos que estamos hasta a cona de ver esta situación, ese é o noso lema. As traballadoras de DomusVi de Ribadumia poden o dicir máis alto, pero non máis claro. Convocan para este venres unha protesta diante da residencia para denunciar as súas condicións laborais. Nos estamos moi queimadas física e mentalmente, hai moitas baixas que moitas veces non cubren porque non topan personal, e a carga de traballo física e mental é abismal, e ahora mismo con estes turnos pois quitaron 12 días libres ao ano. Aí está nestes momentos o seu principal problema porque, ademais dos baixos soldos e da carga de traballo, a súa última loita céntrase nas quendas de traballo. A empresa acaba de modificalas creando, segundo denuncian, uns horarios abusivos. Eu esta semana, eu librei o miércoles pasado e non libro hasta o fin de semana. O sea, fago 4 mañáns e 5 tardes. Conciliar vida laboral e familiar, prácticamente imposible. Moitas compañeiras teñen ese problema de que están, ao mellor, pois teñen nun mes 25 tardes. Como concilia esta vida familiar e laboral? Ante esta situación, a CIGA convoca a mobilización deste venres, ameazando tamén cunha folga. Ademais, presentaron unha denuncia nos xulgados de Pontevedra. Judicialmente vai por aí, vai polo incumprimento desas materias, sobre todo en tema de descansos, e ao mesmo tempo queremos abordar isto evidentemente con movilizacións e con posibilidades incluso de plantexar unha folga, porque realmente as asambleas que tivemos hubo bastante participación. As traballadoras están cansas porque hai moitísimas reclamacións judiciais, individuais. Na residencia de Ribadumia viven 150 usuarios e, malia ser privada, o 90% das prazas son financiadas pola Xunta. As traballadoras piden ás familias que se unan a elas, lembrando que as súas condicións de traballo acaban tamén repercutindo na atención aos maiores. Quería facer un chamamento ás familias para que pensen de verdade se son os coidados que lle queren dar aos seus residentes, aos seus familiares, aos seus seres queridos, vale? Porque se nós estamos por debaixo de ratio, con falta de enfermeiros, con falta de todo, os tempos non dan. Cada unha de nós ten dúas mans. Nestes momentos, en DomusVi Ribadumia traballan algo máis de 70 persoas, das que 20 están de baixa.